No Titirideza. Titirideza 2009 arrancará o venres da vindeira semana, o 28, co espectáculo Lume, de Babaluba, ás 8 da tarde no novo auditorio. Este ano non comezará o xoves como era habitual, senón que se lle resta un día por motivos económicos. Lamentar eso, que houve que reducir o presuposto porque a Xunta decidiu baixar un poquinho por a nova política que teñen de contención de gastos. Entón, pois, a solución foi suprimir unha das compañías que realmente xa estaban todas apalabradas, pero houve que falar con elas e decidimos o mellor entre todos. Con todo, non faltarán citas para o sábado e o domingo. O 29, 2 números, típico tópico de Cachirulo e historias de títeres da compañía Trécula. O primeiro na Praza da Vila ás 6 da tarde e o segundo ás 9 no novo auditorio. E o domingo a Xanela do Maxín representará a Caixa de Nuc na Praza da Vila ás 6 e os Quinquillans ofrecerán o espectáculo no Fondo do Mar na Praza da Igrexa ás 10. Como fin de festa, porque sabemos que no domingo pola noite ven un espectáculo de rúa que de gran formato e tal, e como non había ningún específico de títeres que se axeitara estes presupostos, decidimos chamar aos Quinquillans que teñen un espectáculo que, aunque non son o que entendemos como títeres, si o podemos considerar dentro deste mundo porque está feito con grandes muñecos que fan un pasarrúas pola vila de Lalín.